Bueno, moitas grazas pola paciencia e pola flexibilidade adaptándonos a estes tempos. Bueno, para min é unha honra e moi emocionante presentarvos a Olga Novo. Olga e eu somos dunha xeración acostumados a pensar a Pobra Brollón como un pobo sen historia, non? Como dicían os investigadores coloniais británicos no século XIX, no? Que había povos sen historia, e é certo que por distintos motivos, que algúns deles sairán aquí na charradela e outros mañá, pois parece que somos unha póbora esquecida, no? Que foi guindada ás lindeiras da historia, non? Entón é maravilloso poder contar con Olga, no? A nosa veciña de Castroncelos, a nosa poeta, que leva xa uns anos reescribindo a historia das comunidades subalternas deste recanto do mundo, sobre todo das mulleres labregas campesiñas. Algúnas de vos coñeceredes pois esas pílulas de beleza que son aquelas entregas do Bosque dos Cromosomas, non? Os seus poemarios, bueno, por algo lle concederon o Premio Nacional de Poesía tamén o ano pasado, pero que é realmente impresionante, xa comentamos tamén a Semana de Memoria Histórica en abril, a súa vertente como historiadora rigorosa, metódica e científica, pero ademais amparada na arqueopoética e nesa arqueoloxía emocional que ela ven defendendo coa súa voz, a súa palabra, a súa escrita e a súa presenza e a súa ollada desde hai tempo, non? Entón, para nós, desde logo, é un auténtico privilexio tela aquí hoxe, porque ela, digamos, redescubriu as orixes, toda a procelosa historia de creación da Pobra do Brollón, na que se mistura mito, realidade, literatura, regionalismo, murguía, mulleres esquecidas, tradicións orais. É impresionante como ela tamén supera, non, eses límites cronolóxicos e acaba facendo historia con amor do lugar que a viu nacer, non? Entón, bueno, deixo vos con Olga. Moitísimas gracias. Calquera fala despois desta presentación, ben, eu non estaría aquí se Xurxo non estivese aquí. Para falar de historia emocional, falo, claro, emocionada xa. No ano 1799, un antepasado meu chamado Domingo de Castro elaborou con caligrafía insegura unha humilde listaxe do que lle debían algúns veciños e familiares. Eran pequenos préstamos en forma de varas de lenzo e de estopa. Aí tedes ese documento da man do meu antepasado Domingo de Castro, un pequeniño usureiro. Mentres el se debruzaba sobre o papel naquel ano de 1799 e repasaba as súas pequenas contas, o naturalista prusiano Alexander von Humboldt chegaba ás terras do Novo Mundo para estudar desde un verme ata a análise química do que el chamaba os volcáns de aire tropicais. Nunha das súas expedicións polo río Orinoco, Humboldt mercou un papagaio o que escoitou falar nunha lingua indescifrable. El preguntou que idioma falaba aquela ave e os veciños daquela tribo dixéronlle que aquel papagaio era o que quedaba da tribo veciña, da tribo vencida. Polo tanto, o papagaio era o último falante da tribo dos Atures. Humboldt, ademais dun ecoloxista avant la lettre, como se diría, era, sen dúbida, un poeta, porque el decidiu mercar aquel papagaio, aquel último falante da tribo vencida. O papagaio tamén era un poeta. Ningún dos dous escribiu versos porque a mirada poética pertence non tanto ao dominio do literario, senón ao dominio da vida. Eu fun unha nena sen libros, criada en casa labrega, e vin pouco a pouco extinguirse aquela miña tribo que collía terra cas maus e coñecía en profundidade a linguaxe dunha nube ou dun grande trigo. Fun a última nena naquela aldea aínda plena e exerzo a poesía por amor
a aquel mundo extinto que perdeu a guerra contra unha tribo invisible dun poder policéntrico que falaba a lingua dun Estado. Sei, co poeta Joseph Brodsky, que a poesía non é unha forma de entretemento e, en certo senso, nin sequera é unha forma de arte, senón a nosa meta antropolóxica e xenética, o noso faro lingüístico e de evolución. Quizáis isto explique a miña presenza aquí hoxe entre historiadores e arqueólogos e arqueólogas sen eu selo. Veño exercer a poética do papagaio de Humboldt e falar con vos de oralidade, memoria emocional e historia dos subalternos. Bueno, esta é a cita de Humboldt. Como é ben sabido, as mulleres foron parte esencial na transmisión da tradición oral. O espazo relacional doméstico posibilitou ese relato fluido entre fiar alá, preparar o caldo, degrañar o millo, debullar fabas, tecer e tizar na lareira, zurcir e coser e cantar e contar. Non arredor da lareira, pero si a carón da vella cociña de leña que xa ten máis de 80 anos na casa dos meus avós maternos, en Sá, xa falou antes Xurxo desa pequena aldea, a miña avoa, a Carmiña de Benas, relatoume en innumerables ocasións dúas lendas locais de carácter etiolóxico que explican a orixe do lugar da Pobra e a construción identitaria en base a un imaginario de resistencia e de resiliencia. A lenda da fundación da Pobra e a dos Guímaros. Todos aquí sabemos que, aló no tempo, existiu unha cidade chamada Miraflores no lugar dos Medos e que esta foi arrasada, segundo algúns, por un exército de formigas, das cales xa se falou aquí tamén, feito que obrigou o traslado da poboación a o lugar entre ríos que é a Pobra. Segundo outros, o exército invasor non era de formigas, senón de mouros que bombardearon a fermosa Miraflores desde o castro da Roda de Sá. A miña avoa lembraba ir ao monte de nena coas ovellas aos Medos e camiñar entre montóns de pedra e pozos, restos materiais daquel asentamento romano, cos que se construíron logo paredes e casas, ata que na miña adolescencia o xacemento foi definitivamente arrasado, esta vez por outro exército, o exército da política municipal para facer un campo de fútbol. Tamén sabemos todos aquí que, alo no tempo, os poderosos condes de Lemos, no desmedido afán por engrosar o seu patrimonio, quixeron impoñer novos tributos aos seus vasalos. Todos os lugariños pagaron o que o conde demandaba agás os habitantes da Pobra, que reunidos en Brollón, á sombra dun frondoso piñeiro, acordaron non pagar e levantarse en armas contra o señor de Lemos, de modo que mentres aquel piñeiro vivise, endexamais dobregarían a súa vontade. Na loita desigual de espadas e arqueiros contra forcadas e paus, os condes logran a vitoria das armas e obrigan os veciños vencidos a pagar cada un anualmente un ochavo. Mais de novo reunidos á sombra do piñeiro, deciden en acordo comunal unha rotunda resposta insumisa: non abrir as portas ao mordomo do conde e entregar, por baixo das portadas, a moeda exixida. Desde entón, os habitantes das terras de Brollón foron coñecidos co sobrenome de Guímaros, que quere dicir rudos, testáns e rebeldes. Cando a miña avoa me relataba estes feitos lendarios, sempre remataba o seu discurso para asegurar a veracidade coa frase: "Isto que che conto, neniña, está todo nun libro que está en Valladolid". A introdución dese elemento escrito, o libro, na transmisión oral, a referencia
O libro é un elemento de prestixio para as xentes iletradas, para quen toda a verdade histórica parecía ter que pasar polo documento, polas divinas palabras sobre papel, e senón que lle digan o meu pequeno usureiro antepasado. Mais o que máis me sorprendía daquela localización que facía a miña avoa era a precisión, non? Ela dicía que estaba en Valladolid concretamente, unha muller que apenas sabería procurar Valladolid nun mapa. Entón, quedou resoando en min aquela localización durante anos, aquela extraña referencia, e xa cando, cara aos 25 anos, visitei por primeira vez o arquivo da Real Chancelería de Valladolid, regresou a min de xeito intuitivo o fogonazo dunha memoria emocional que sinalaba aquele espazo como o oculto epicentro da historia das xentes subalternas do meu lugar. Ante as portas da Chancelería de Valladolid aquel día, comecei a albiscar un pequeno fío fragmentario tendido entre a oralidade e a crónica escrita. Pero ainda tardaría outros 20 anos en poder comprender en profundidade a afirmación da labrega Carmiña de Benas, miña avoa, sobre aquela historia contada nun libro en Valladolid. Por que non ia eu crer a miña avoa? Por que razón a miña razón non podía asumir un discurso comunal construído de xeito polifónico e transtemporal propio das sociedades ágrafas? Por que desconfiar da lenda? Desde que postura racionalista, académica e paternalista sorrí quen fai traballo de campo e escoita con distancia e aparente respeto a unha informante que di posuir un corno de alicornio, por exemplo? E que facer cando nos poñen entre as maus o corno do alicornio e temos a proba irrefutable da materialidade? Na primavera do ano 2019, xa contando cunha parte importante do arquivo da Chancelería digitalizado, mergulleime durante meses. O feito é que rompín un pé e estiven de baixa médica, entón a baixa permitiume mergullarme todos aqueles meses no que eu verdadeiramente desexaba, que era a procura documental da historia da Pobra, quizáis buscando precisamente a materialidade que lle daría a razón á miña avoa. Tanto a destrución polas formigas como o ataque dos mouros son, xa sabemos, dous elementos comúns ás lendas de traslado e refundación poboacional en moi diversos lugares. Mais a narración popular gardou memoria dun traslado traumático en tempos remotos e logo a intromisión dun conde poderoso nas humildes vidas medievais daqueles veciños nosos. Había, polo tanto, dous procesos, dúas tramas e dúas traumas. No arquivo persoal do historiador Manuel Murguía atopamos un interesante documento inédito sobre a historia da Pobra, antano denominada San Pedro de Entrambas Aguas. Aí o vedes, breves apuntes de lo que fue y es la jurisdicción de la villa de San Pedro de Entrambas Aguas y por otro nombre Puebla del Brollón. Bueno, Monforte, mayo 22, 1866, unha copia, etc. Ben, é un documento redactado no ano 1866 por Gerardo Valcárcel Isaco, que era notario, refire o documento que ten unhas 20 páxinas, un resumo da historia da xurisdicción da Pobra como un lugar en orixe de realengo ou reguengo, dependente, polo tanto, só do rei, mediante a concesión de privilexios reais por carta pobra na Idade Media. Incluso se describe ese documento orixinario, esa carta pobra, con sus hilos colgando, etc., etc. En efecto, tal e como se explica no documento e tal e como a lenda suxire, esa primeira Pobra non estaría situada no actual emprazamento, senón noutro lugar. Houbo, polo tanto, un traslado traumático. Esa primeira Pobra estaba situada, non moi lonxe de aquí, no lugar de Santalla, antano denominada Santa Eulalia de Rei, que era xa desde a Alta Idade Media un arciprestádego ás beiras do río Cabe, cabeza, polo tanto, de varias parroquias.
En orixe, Santalla denomínase Santa Eulalia de Ribacabe e ese paso no topónimo de Santa Eulalia de Ribacabe a Santa Eulalia de Rei é ben indicativo dunha concesión real que se fai efectiva a finais do século XIII baixo o reinado de Sancho IV. Pouco tempo despois, esta primeira pobra é queimada e arrasada e boa parte da súa poboación é asasinada. Un feito polo cal o novo rei, Fernando IV, concede no ano 1304 unha nova carta de poboamento para se estableceron no lugar de Entrambas Aguas. Moyano cita, de feito, o lugar de Santalla no seu dicionario, afirmando que se cree que aquí estaba a primitiva Puebla quemada. Pois, en efecto. As circunstancias polas cales Santalla é queimada e destruída, aínda sendo polo momento descoñecidas, poden circunscribirse a loitas de poder pola sucesión ao trono de Castela. Agora ben, a memoria popular recrea unha gran batalla na que un rei mouro perde a vida e é sepultado no camposanto de Santalla, onde ficou soterrado mentres as augas do río Cabe ían toldadas de sangue e os campos arredor de Serreguengo se convertían nunha inmensa e improvisada necrópole. Haberá que agardar a que a arqueoloxía e o xeorradar atopen a materialidade que dea sustento a esta parte da lenda. Aí tedes o lugar do Reguengo en Santalla de Rei, onde situaríamos esta primeira pobra. O problema agora é que os de Santalla igual piden a municipalidade. Estas son as consecuencias de andar furgando nestas cousas. Bueno, a nova pobra, entre os dous ríos, recibiu os privilexios do soberano, de quen os habitantes eran vasalos, libres, polo tanto, do dominio de calquera outro señor feudal. Madoz sinala os privilexios reais de Sancho IV e Fernando Emprazado, así como a asistencia ás primeiras cortes de León dun representante da pobra. O documento de Gerardo Valcárcel Isaco do 1866 sinala este novo emprazamento como un castro forte natural sobre o que se construiu unha pequena fortaleza. Mañá no roteiro pois falaremos un pouco deste tema. A devandita carta pobra foi confirmada polo seguinte monarca, Afonso XI, e máis tarde pola Carta Real de Juan II, 18 de novembro de 1429. Ben, naquel lugar libre entre ríos, que gardara memoria do tráxico final do seu reguengo orixinario en Santalla, viuse permanentemente ameazado pola presión expansionista do poderoso señorío de Lemos, que tentou ocupar aldeas limítrofes en varias ocasións ao longo dos séculos XV e XVI. A historia dos guímaros inscríbese xustamente nesas tensións medievais entre un pobo de realengo e un ávido señor feudal, parecían ecoar ademais as aínda recentes revoltas irmandiñas. Sabemos que en 1424 o conde de Lemos tenta facerse coa xurisdición da Pobra do Brollón. No 1468, en plena guerra irmandiña, Pedro Álvarez de Osorio ocupa Allariz, Sandiás e a Pobra do Brollón, e que unha vez liberada pasa ao conde de Benavente, pero de novo no 1477 o conde de Lemos obtén os dereitos reais sobre a Pobra do Brollón, do rei don Fernando, etc. Ben, por aqueles anos, no 1489, os reis católicos fundan o primeiro arquivo xudicial da Coroa de Castela, e ali, en Valladolid, entre miles de documentos, atópanse centos e centos de páxinas que trazan a epopea deste noso lugariño resistente, que aparece nesa documentación como a Pobra de Brullón, de Burullón ou de Brollón. Coa certeza arqueopoética de quen atopa o seu tesouro soñado, percorrín esa documentación entre a que encontramos, e aquí o tedes, no ano 1480 unha carta de seguro que expiden os reis para os habitantes de Brollón para protexelos dos excesos do conde de Lemos.
Nese mesmo ano asegúranse os dereitos de beetría, de benefactoría, que quere dicir que tiñamos a libre elección do señor feudal por parte da poboación, pactando as condicións do contrato, polo cal o señor feudal ofrecía protección e os labregos pagaban certas prestacións. A Pobra tivo ademais o que coñecemos como beetría de mar a mar, en función da cal o campesiñado podía escoller señor de calquera procedencia, sen necesidade de que fose un nobre da bisbarra. Desde finais do século XV, os habitantes da Pobra tiveron que recorrer á xustiza real en múltiples ocasións, denunciando os excesos do conde de Lemos. Fixádevos a cantidade de litixios, 1537, 42, 43, 72, etc, etc, etc. Ben, esas tensións entre os de Brollón e os de Lemos que se alongan neses litixios, todos eses anos que vedes aí, parecen ter un punto climático a inicios do século XVI, porque os condes de Lemos inician as obras do convento franciscano de San Antonio, logo desaparecido na francesada. Os condes de Lemos exíxenlle aos habitantes da Pobra a corta de castiñeiros propios e a carretaxe de madeira, area, pedra, para as obras do edificio relixioso en Monforte, sen lles pagar nada. Os da Pobra resístense e ante esa resistencia, porque alegan, claro, ser en vila de realengo e que, polo tanto, non están sometidos ao poder do conde, pois o conde reprime durísimamente esta revolta e castiga con severidade a poboación. É precisamente nese contexto desa revolta onde hai que entender a gravidade deses feitos acontecidos, é onde aparece unha figura que é Lope de Ferreiros. Lope de Ferreiros era cabaleiro principal e procurador, polo tanto representante legal dos habitantes da Pobra en litixio cos señores de Lemos. No arquivo da Chancelería de Valladolid consérvanse 3 litixios interpostos por este Lope de Ferreiros, os de Lemos, en 1424, 1531, 1532, e as executorias resultantes. Son máis de 1000 páxinas nas que os condes de Lemos acusan a Lope de Ferreiros de ser o instigador das gravísimas revoltas acaecidas nas terras de Brollón, a causa das cales as mesnadas do conde interveñen, tamén por medo a que a revolta puidera estenderse ao resto de Galicia. Unha vez sufocada a rebelión, os condes prenden a Lope de Ferreiros e, sen mediar xuízo sequera, córtanlle e decépanlle, pon aquí, arráncanlle un pé. Ben, todo isto entendede que cando eu atopei, eu estaba de baixa médica por romper un pé, pareceume, desde logo, un signo evidente de que eu ia polo bo camiño na investigación, non? As executorias reais de 1524, do 31 e do 32, condenan a Beatriz de Castro, a condesa e o seu home, a pagar as costas do xuízo e a compensar a Lope de Ferreiros coa cantidade de 100.000 maravedís, que na época debía ser bastante. Toda vez que eles tentaran na primeira executoria darlle en pago polo pé que lle arrancaran e deixar a súa familia, polo tanto, desamparada, querían pagarlle un cabalo, 2 mulas e uns tapices. Ben, houbo 8 anos de litixio, claro, parece que Lope non estaba convencido co dos tapices, as mulas e o cabalo, entón Lope de Ferreiros vence. Ás veces eu teño a impresión de que a súa sombra coxa inda pode verse o lusco-fusco algunhas tardiñas de outono polos carreiros de Ferreiros, onde morou unha miña tataraboa. Ben, estes feitos traumáticos é evidente que deberon quedar, claro, na memoria popular, gravados a lume, non? Tanto é así que o historiador romántico e escritor Benito Viceto
coñecedor da lenda guímara, parece terse inspirado nesta figura de Lope de Ferreiros para crear o personaxe do Guímaro, que hoxe ademais temos aquí entre o público, na súa novela. Isto non me diredes, temos o Guímaro aquí na sala, isto non se pode pedir máis. Grazas por vir, José Luis. Para crear o personaxe do Guímaro na súa novela Los Hidalgos de Monforte do 1851, non? Aí recréase a lenda. Fixadevos, hai un momento no que se di: Don Alonso mirou en torno suyo vivamente e al verme a mí me hizo una seña para que me acercase a él. Id, me dijo, id volando con vuestros 20 caballos a la Puebla del Brollón, apoderaos de un tal Guímaro, que es el más revoltoso de todos aquellos paisanos que se niegan a pagar el impuesto extraordinario de guerra que decreté, y hacedlo cuartos para escarmiento de los demás bellacos que acaudilla. Yo volví la grupa, reuní mis lanceros y volé a la Puebla del Brollón. ¿Y lo encontraste, Sancho? Lo encontré. Y se resistió, pero tan tenazmente con los demás paisanos rebeldes que con sus piedras, palos y hoces nos corrieron más de un cuarto de legua. Y tú, al verte tan villanamente corrido, yo, Pedro, no quise entrar en Monforte tan villanamente corrido, como dices con tanta ironía. Quise mejor morir en la refriega, y mandando volver grupas en un llano, les dimos una carga tan soberbia y tan a tiempo a los tales guímaros, que al fin retrocedieron dejando al Guímaro grande en nuestras manos. Su jefe, sí, su jefe Guímaro. ¿Y qué hiciste de él, Sancho? ¿Qué hice? Lo hice cuartos. Le mandé cortar los brazos y las piernas, cumpliendo así la orden terminante del conde. Non deixa de ser sorprendente como unha novela escrita en 1850 reflicta case de maneira literal os feitos que a documentación medieval demostran, non? Como é, en efecto, que intentaron facelo cuartos, non? Ou polo menos cortarlle un pé. Biceto inclúe, ademais, unha nota a rodapé nesa páxina, onde insiste na veracidade dos feitos e na gran pegada que deixou este episodio nas xentes do lugar. É dicir, que el coñecía que na Pobra quedara unha memoria profunda do feito. Este hecho histórico horrorizó tanto el país que, a pesar del tiempo transcurrido, se conserva fielmente esta tradición entre las gentes más sencillas, con el nombre de los guímaros, nombre con que aún insultan los naturales de Monforte a los de la Puebla del Brollón. Ben, aquela imaxe da revolta, ademais de ficar gravada a lume na memoria popular, acadou gran sona entre outros escritores románticos, de modo que das páxinas de Biceto a lenda dos guímaros pasou a outras, como a Rodríguez de Vilariño, sendo logo xa recollida no século XX por Amor Meilán, Eladio Rodríguez, etc. Mais o certo é que a primeira referencia aos guímaros é moi anterior a Biceto. Non moi afastado dos feitos que relata a lenda, o ourensán Mauro Luzón de Castellá Ferrer refírese a eles nunha obra de título florido, como era propio na época, na súa Historia del apóstol Santiago CBD, o patrón e capitán general de las Españas, do ano 1610, di o seguinte: junto a tierras de Lemos hay unos pueblos del mismo conde a quien llaman los comarcanos guímaros. Preguntado por qué les llaman guímaros, dicen los comarcanos que por oprobio, y ellos lo tienen por tal. En toda Galicia no hay vocablo que para decir oprobio diga guímaro, sino en aquella comarca. Ben, o que resulta interesante, ademais, é que este Mauro Luzón de Castellá Ferrer era fillo de Hernando Luzón de Castellá, que fora xustiza maior dos condes de Lemos. E, polo tanto, este Mauro Luzón tiña que ter información de primeira man sobre este episodio histórico. Aínda que o cronista non narra exactamente a lenda guímara, é de sumo interese o feito de que recolla a palabra, o significado da palabra guímaro como oprobio neste noso uso local, e que permaneceu ata os días de hoxe, porque eu cando era nena me portaba mal, pois a miña nai dicíame non sexas guímara, e seguimos sendo. Ben, por que se escollera a palabra guímaro como insulto e como sinónimo de rebelde?
pois esta é unha hipótese, pero todo parece indicar que ese antropónimo nos retrotrae de novo no tempo e agora sí que imos a eses tempos escuros que son o cerne destas xornadas. Un infante chamado Vimaro ou Vímaro, fillo de Afonso I e Ermesinda, viviría cara ao século VIII. Parece que durante o reinado do seu irmán Fruela I conspirou canda algúns nobres para arrebatarlle o trono ao seu irmán. E o seu irmán, pois, executouno. Segundo contan as crónicas, isto sucedería aló polo 765. No ano 1678 publicase a obra do frade Felipe de la Gándara e Ulloa, e aí tedes esa cita desa obra dele, El cisno occidental canta las palmas e triunfos eclesiásticos, etc. etc., etc. Entón o frade refírese a este tal Vimaro ou Vímaro en relación precisamente a certos povos de Lugo, dicindo o seguinte: hombre bien apuesto y bien visto de todos, principalmente de los gallegos. En el obispado de Lugo hay unos pueblos llamados Vimaros o Guímaros, gente que se jacta de grandes exenciones y privilegios de franquezas, y entre ellos algunos nobles. Pudo ser que hubiesen sido vasallos de Vimaro, ahora lo son de la casa de Lemos. La muerte de Vimaro fue por rebelión y levantamiento que hubo en Galicia. Ben, estes mitos, estas lendas, constitúen, ademais dunha enorme memoria emocional, un material dúctil. Que facemos cun mito? Fosilización folclórica, ideoloxías, e imos da negación de sermos guímaros porque é un insulto a convertilo nun elemento de reafirmación identitaria. Son estas lendas ecos dun mundo extinguido que veñen e asentan nun mundo que xa está tamén en extinción. Ben, no ano 1988, isto para que vexades como o mito en efecto é dúctil, a Asociación Cultural Samoeiro deu ao prelo a primeira revista municipal das terras de Brollón, e aquí o Guímaro Maior creo que tamén tivo moito que ver, xunto con outras persoas. Esta primeira revista precisamente leva ese título, o Guímaro. Unhas páxinas de multicopista animadas por un alento de avanzada progresista onde se soñaba cunha terra colectivizada, cunha escola de grande apertura pedagóxica e unha comunidade de economía sostible e ecolóxica, un pobo activo e consciente que habita na paz do conforto e na armonía do seu lugar. Aquel Guímaro foi feito co esforzo e a ilusión dos soñadores e traía a primeiro termo case 5 séculos despois o eixo fundante dunha identidade que agora teimaba por relerse en clave positiva. Tras este primeiro Guímaro chegaron xa no novo século a denominación dunha adega da Ribeira Sacra, a Asociación Guímaro Motor, e a Radio Guimariña, que, como vedes, ademais, entrevista a personaxes ilustres da Pobra. Ben, en certo modo, algunhas destas denominacións naceron, ademais, como reacción á polémica xurdida no ano 2008, cando a primeira Corporación Municipal de Esquerdas da Democracia quixo darlle o nome de Avenida dos Guímaros á antiga Avenida de Calvo Sotelo. No ano 2013, seguindo a estela das feiras medievais, a daquela concelleira Mónica Rodríguez, que tamén está agora aquí entre nós, do lugar de Piñeiros, porque aquí todo o resolvemos arredor de grandes piñeiros,
Pois impulsou unha feira medieval guímara que de xeito festivo volve reivindicar o mito e devolve-o ao pobo. Ben, eu quero rematar preguntando, sí? E quero rematar coa emoción e coa beleza da verdade da Carmiña de Venas. Porque a Carmiña de Venas contábame fermosamente a súa verdade. E eu encontrei, moito tempo despois, a materialidade que sostiña as súas palabras. Ben, son estas lendas fundacionais o último eco dun feito histórico atravesado por múltiples estratos? Son unha verdade agochada polos subalternos e polas subalternas como unha forma de memoria ahistórica, unha forma de memoria emocional que está fora do canon do contado como certo? Nesta era na que vivimos, que é a era da posverdade, é a lenda en realidade unha preverdade, un discurso, un logos que aínda non se escindiu do mito? Porque a beleza é verdade e a verdade é beleza. Isto é todo o que sabes da terra e o que precisas saber, dicía o poeta John Keats. Porque a verdade é beleza e a verdade é beleza, isto é todo o que eu sei da miña e da vosa terra e quizáis o que precisabamos saber. Moitas grazas.